Gaza permanece atrapada nunha rutina de supervivencia. A vida redúcese a bombardeos, desplazamentos e asedio, pero no medio dos cascallos busca abrirse paso á esperanza. Desde o luns, os gazatíes conteñen a respiración. Donald Trump agardou esta xuntanza co primeiro ministro israelí para pôr en riba da mesa unha proposta de paz, un documento de 20 puntos que recibiu o visto e prace de Tel Aviv, pero Netanyahu insiste nunha liña vermella. O primeiro ministro non quere nin oír falar da creación dun Estado palestino, pero a presión é máxima tanto desde os países árabes como a de Europa. A Unión Europea deulle a benvida á iniciativa. En España, o plan de Trump volve a fracturar a coalición. Para os ministros de Sumar é unha farsa. No podemos aceptar un plan que excluya a los palestinos. Para o sector socialista é unha oportunidade para a paz. O que termine sendo dependerá en parte de como actúe Hamás. O presidente estadounidense advirte dun final moi triste en caso de non aceptar. Esta proposta de paz chega nun momento en que Netanyahu comeza a sentir o illamento internacional. Quedou moi patente na última Asamblea Xeral da ONU. Please, order in the hall. Please, order in the hall. Orde na sala, repetía unha e outra vez un funcionario das Nacións Unidas o venres 26 de setembro, nunha imaxe para a historia. Dúcias de delegacións abandonaban a Asamblea Xeral ata deixar a case baleira. Expresaban así o seu rexeitamento á guerra de Gaza. Asentos baleiros miraban firmemente ao primeiro ministro israelí, mentres comezaba o seu discurso ao mundo. Take the false charge of genocide. Israel is accused of deliberately targeting civilians. Ladies and gentlemen, the opposite is true. O momento non pasou inadvertido. Mentres o líder israelí falaba nun salón case baleiro nos Estados Unidos, o seu goberno instalou altofalantes na fronteira de Gaza. The very idea of peace between Israel and Transmitía as súas palabras a un territorio marcado polos bombardeos. E mentres nas rúas de Nova York, centos de manifestantes inundaron Times Square de bandeiras palestinas e cánticos de xenocidio. Nos últimos días, 10 novos países recoñeceron o Estado palestino, entre eles Francia, o Reino Unido ou Canadá. Son xa 157 os Estados membros da ONU que recoñecen a Palestina, o 81% do total. España mantivo a súa posición firme contra a guerra en Gaza. Verbalizouno o presidente do goberno primeiro. Y en nombre de la dignidad humana tenemos que parar esta matanza ya. Pero seamos claros, no hay una solución posible cuando la población de uno de esos dos estados es víctima de un genocidio. E o rei despois, pero o monarca evitou o termo xenocidio. Por eso nos duele tanto, nos cuesta tanto comprender lo que el gobierno israelí está haciendo en la franja de Gaza. Por eso clamamos, imploramos, exigimos, detengan ya esta masacre. Os 20 puntos do plan contemplan un alto fogo inmediato, a liberación de todos os reféns e a creación dun goberno de transición tecnócrata supervisado por un comité internacional liderado polo ex-premier británico Tony Blair. Jamás quedaría excluído de calquera futura administración. A reconstrucción sería supervisada internacionalmente e abriránse corredores seguros para os gazatís que queiran saír. O obxectivo final deste novo intento é unha faixa pacificada, reconstruída e políticamente estable, pero a historia indícanos que hai que ser prudentes. Desde a creación do Estado de Israel en 1948, Gaza foi escenario de máis dunha dúcia de intentos de acadar unha paz duradeira, a maioría fallidos ou de vida moi curta.